Hoxe levouse a cabo un novo Consello da Xunta de Galicia, no cal o presidente Alfonso Rueda anunciou varias medidas clave que afectarán a cultura, a ciencia e o emprego público en Galicia. O Consello da Xunta viviu outra xornada intensiva no día de hoxe e un dos anuncios máis rechamantes é o do investimento común da Xunta e a Deputación de Pontevedra con máis de 20,8 millóns de euros na rehabilitación do Teatro Cine Fraga de Vigo. O obxectivo é converter este edificio emblemático nun centro cultural de referencia para todo o noroeste peninsular. O convenio aprobado establece que o goberno galego achegará o 51% do investimento, mentres que a Deputación cubrirá o 49% restante. Aprobamos un convenio coa Diputación de Pontevedra que vai supoñer que se destinen casi 21 millóns de euros, 20,8 millóns de euros, para a rehabilitación do Teatro Cine Fraga en Vigo, de acordo co Plan de Usos Vicente. A Xunta vai achegar o 51% do custe, 10,6 millóns de euros, e a Diputación o 49% restante, e a previsión é poder licitar no primeiro semestre, a mediados do ano que ven, se podes antes de que remate o primeiro semestre, as obras por importe de 20,8 millóns de euros e cumprir ese objetivo de convertir o Teatro Fraga de Vigo nun centro cultural referente en todo o noroeste peninsular. En materia de ciencia e investigación, a Xunta incrementará ata máis de 64 millóns de euros as achegas en 2026 para apoiar a 448 grupos de investigación e impulsar preto de 200 contratos predoctorais e postdoctorais. Rueda destacou o compromiso do goberno galego coa I+D+I, de selo galego, consolidando a comunidade como líder en ciencia e tecnoloxía no Estado. Acordamos destinar 64 millóns de euros para apoiar a 448 grupos de investigación que están desenvolvendo o seu labor en Galicia e impulsar, sufragar 175 contratos, tanto predoutorais como doutorais, a investigadores galegos. Facedes un pequeno desglose, os 275 contratos, 117 son, como decía, para persoal predoctoral, investigadores que están na súa etapa inicial. Destinamos 15 millóns de euros, 12,4 para investigadores predoctorais que van traballar nas universidades e nos centros de investigación públicos galegos, e 2,5 millóns de euros, unha liña especial, van ser 15 contratos predoctorais tamén para investigadores que estean en empresas, ou en centros tecnolóxicos que existan en Galicia, aínda que dependan de empresas, tamén teñen esta axuda da Xunta de Galicia. Por último, Rueda anunciou que a oferta de emprego público da Administración galega para 2025 ascenderá a máis de 1.100 prazas, das cales 803 serán de acceso libre e 300 de promoción interna. Destacan 138 prazas para servizos de prevención e defensa contra incendios, sendo 90% para bombeiros forestais, garantindo emprego estable e de calidade na Administración autonómica. Un decreto que aproba esta oferta de emprego público e que convoca 1.103 prazas para traballar na Administración da Xunta de Galicia. Desas 1.103, 803 son de acceso libre e as outras 300 de promoción interna. Ademais, hai unha reserva para persoas con discapacidade, un turno restringido de casi o 12%, 11,8%, que está por riba sensiblemente do que establece a legislación como reserva mínima, que dun 7%, no noso caso é casi dun 12%. Por darlles algún detalle máis desta oferta de emprego público, das 800 de acceso libre, 138 son para reforzar o servizo de prevención e defensa contra os lumes. Destas 138, 124 son para prazas de bombeiros e 14 para xefes de brigada. Con estas medidas, a Xunta busca reforzar a cultura, a ciencia e servizos públicos, apostando pola innovación, a formación e a creación de emprego estable para os galegos.